persoas que escribimos, comezando pola lingua, evidentemente, pero tamén co noso tempo, o tempo que nos tocou vivir. Despois xa mortas, que sexa o que sexa, non? Pero, mentre estamos vivas, pois temos que, e sobre todo se escribimos teatro, temos que sinalar, temos que chamar a atención, temos unha responsabilidade co mundo que nos tocou vivir e coas injustizas que nos está tocando vivir, non? Tamén para xogar con elas dramaticamente, que é o que facemos no teatro, e tamén na escrita. Entón, simplemente quero agradecer este premio, lembrando que grazas á arte, que é o que nos une hoxe, Tamén un home que tamén xoga bastante coas palabras e vai tamén ocupar esta sección da quinta edición dos premios Alfredo Iglesias. Ademais, de Vigo, o Mahón que coñezo eu, paisano, ten unha carreira moi extensa, é un home que ademais de ser actor en múltiples obras de teatro, series de televisión, tamén é un home que eu coñecín contando contos nun escenario. A primeira, aparte de que fixo moitísimas outras cousas, eu creo que é o momento para recibir tamén neste escenario dos quintos premios Alfredo Iglesias a outro que tamén é premiado na cuarta edición. Un aplauso para Abelino González. Moitas grazas. Ben, non esquecemos Gaza. Este premio de ciencia é un premio moi complexo porque para unha persoa moi complexa, unha persoa que non só fai ciencia, sino que ademais divulga ciencia, e é das persoas que divulga ciencia con fundamento, porque hai xente que divulga ciencia con escaso fundamento, notase. Gusta escoitar a xente que sabe divulgar ciencia con fundamento. Oye, para ser bo científico non hai que ser bo divulgador, para ser bo científica non hai que ser boa divulgadora. Non fai falta. As cousas, sabes, ás veces é mellor por separado que non por xunto. Pero cando cadra alguén que a xunta, que sabe facer esa divulgación non só de certezas, porque como é bo científico, non divulga certezas, divulga boas preguntas. Se cadra porque el medrou perto dunha das feiras máis importantes de Galicia, descoñecida por moita xente, pero moi importante, a Feira da Piroja. Na Feira da Piroja cambiaban moito as cousas, poucas certezas había, máis que saía o sol e que se puña, o resto cambiaba, o resto bailaba, e se cadra por iso el tamén é bo bailador tamén. É a xente que baila ben, é xente fetén. Pola dona do Rosal, no Rosal dice, o home que non sabe bailar non sabe a muller tratar, e era algo a saber. Ten outra cousa, unha das virtudes extrañas para a xente que fai divulgación en Galicia. Sabe colocar a xeito o pronome átono. Iso merece unha medalla Castelao. Iso merece unha medalla da cultura galega. Iso merece un premio Nobel de Ciencia, de Física, de Química e mesmo da paz, porque a veces a gana de repartir hostias a xente que vai por aí utilizando o pronome átono como se fora de Vigo, que damos vergüenza grande. Non hai máis que mirar co alcalde que escollemos, é o mellor alcalde que temos. Cuidado, unha cousa non quita outra. E por rematar, hai un libro básico. A que altura está o ceo? Esa foi a primeira pregunta que a min me chegou. E cando alguén é quen de comunicar, de divulgar preguntas, que estamos sobrados de mentiras vestidas de certezas, cando alguén é quen de divulgar preguntas, iso é unha maravilla. Ese libro leuno toda a criatura vivinte que hai na miña casa a partir dos seus 9 anos. Todo o mundo, e como boa literatura, como bo material feito para xente de 9 anos, vale tamén para xente presuntamente adulta. Gracias a xente de 9 anos da miña familia, todo o mundo limos ese libro. E se tedes máis de 9 anos e aínda non lestes ese libro, non tedes perdón de Dios por moito que non exista. Así que, hoxe, aplauso grande para Jorge Mica.
aquí como hai problema co micrófono, collo. Teño que dicir que eu non sabía quen me ia dar o premio. E supoño que o resto tampouco sabíades quen vos daba o premio. Que é unha das características deste premio. Primeiro, premiar a tanta xente, porque o prestixio dun premio é proporcional á categoría dos premiados e premiadas, que neste caso é altísimo, porque son todas persoas que coñecemos e que admiramos. Ademais son 17, non? Me parece. 19 por 5 edicións son 95. É dicir, estamos falando dunha cantidade importante, pero máximo, outra característica deste premio é que a categoría dos presentadores do premio, que é elevada, e por suposto os discursos son mellores que os que están dando os premiados, pero a categoría elevada de premiados, categoría elevada de entregadores, ata o presentador Carlos Santi, por favor. Gracias. E isto tamén é un reflexo da capacidade que teñen Alex Regueiro, que tiña tamén con Alfredo Iglesias, para xuntar a todas estas sensibilidades, non? Que é unha característica que vos unía. É un momento tamén de lembrar a Alfredo, porque facíades un tándem extraordinario, aquela revista Coralia. Cando suben de vos, dicíame que son os únicos diseñadores de alta costura. E facíades moitas máis cousas. O que movíades este tipo de premio é unha boa evidencia. Bueno, non me vou enrollar máis, porque xa está Carlos co cronómetro, pero simplemente dicir que bueno, estou aquí no Premio de Ciencia. Gracias, o meu editor vai te agradecer moito esta venda do libro, pero bueno, a ciencia, tamén fago ciencia da de traballar. E teño que dicir que a ciencia en Galicia está moito mellor do que a xente se cree, non? Esa imaxe da Galicia rural, atrasada, tradicional, que tamén está moi ben, contrasta cando un ve os adiantos que está a facer a física, na mecánica cuántica, os adiantos que hai no sector aeroespacial, donde Galicia é unha referencia, en outro tipo de ámbitos, como por exemplo a área biomédica. Se esta categoría é estable, pois hai moito que premiar na ciencia de Galicia. Non sei quen foron os outros, pero eu encantado de sumarme aquí. Moitas gracias polo nivel da conversa. Parabéns a todos. Coño micro, porque xa que... Sí, de verdad, que non é broma. Ven. No, porque xa que estamos... É que... Eu quero unha foto con... É que me gustou, gracias. Así moi natural. Ten carrete de 36, non te preguntes. Bueno, carrete de 36 para os máis novos, bueno, tamén o mesmo, xa buscamos. Queda. É que me gustou tanto o discurso que eu creo que podes quedar para presentar o seguinte objetivo, que non quero dicir o A ou O, porque senón dou pistas. Que che parece? Bueno, se me descañé... Sí, mira, pero non digas ninguén, vale? Hombre. Claro. Moi ben. Porque ti dixeches que ti non sabías que che entregar o premio, ti non sabes ni sequera que che vas a entregar o premio. A cuadratura do círculo, espectacular. O deseño dos doctos era así. Sí, claro, era perfecto. Bueno, deixo che aquí porque... Alucino. Claro, no ti o teu. Isto é certo. Claro, así que... Alucino. A ver, déxeme comprobar outra vez aquí. Sí, non, claro. Non digas Donald Trump ou algo así que logo non... Claro. Isto tampouco sabía, Pero bueno. Pero porque, sí, non, cadrache, espérate un momento, cadrache ben, non? Cada non xa, guai, sí, non teño que pasar como decir, pero... Por saber... Vale, se me avisaran un pouco antes, facía o mellor. Bueno, pero tamén que me ten así. Vivimos nunha época na que as cousas aparecen, flúen e viralícense. Isto afecta a ideas, afecta a persoas. E no caso da persoa que se vai premiar agora, que é unha muller, vale, isto pois aplícase bastante ben, non? E ademais agroma, digamos, do espírito do país. Teño que dicir, xa que antes falaba o meu presentador de que eu dou moita caña, a mí algo que me reventa moito da xente que está nos medios, da xente da política, vexo ali unha política, estaba aí tamén Mercedes Queixas, algo que me reventa é pois o mal uso da lingua que se fai. A lingua é importante falala, pero é importante falala ben. Nos medios a veces é xente que debería
ter máis cuidado co uso, porque son unha plataforma que afecta a sociedade. E, por tanto, cando esta persoa apareceu nos medios, sorprendeu pola súa frescura. Apareceu porque era o espírito da lingua. Eu acordome de falar con Carlos Amado, que era a persoa que, en certo modo, xerou este fenómeno social en Galicia, e dicíame algo así un día nos corredores da TVG, que encontraba unha persoa pois, que reflectía perfectamente esa alma do galego, non? Esa persoa pois, era unha persoa moi de bastante curta idade, que eu entendo que non tiña experiencia en nada, pero precisamente esa naturalidade e esa frescura foron a clave e seguen a ser a clave do seu éxito. E ademais, eu cando vin o que empezaba a facer, e vendo sobre todo o título do espazo que facía, que era curiosamente feito pola TVG, pero de feito triunfou nas canles paralelas da TVG, que era O Digo Cho Eu, pois dixen, coño, que ben, por fin alguén que pon aí o dedo. E esa persoa, que é Esther Estevez, vale? Pois Esther faz un grandísimo traballo, premiase en moitos sitios, levaches o Premio da Cultura Galego, quedaré contigo en algunhas cosas, premiase tanto polo labor que faz ti como cara que representa un equipo moi amplo de persoas que fan un traballo moi importante, pero tamén se te premia a ti polo fenómeno que es social, polo fenómeno que es audiovisual e sobre todo pola túa naturalidade que esperamos que non perdas nunca. Así que parabéns, Esther, se me dá un premio. Bueno. Xúroche, por Deus, que te digan eles, eu non sabía nada disto. Xúroche, porque vai pensar alguén aquí. Que deseño, que ven... No, verdad? No. Bueno, por moitas gracias por as palabras. Improvisadas, Gracias. Como sigas facendo cousas, teñen de aquí hasta mañá. Bueno, moitas grazas, de verdade, moitas grazas por as palabras, e máis se foron improvisadas, de verdade, de corazón, moitísimas grazas, grazas á organización destes premios, por este recoñecemento, e a verdade é que eu digo cho eu, deu-nos moitas alegrías e sigue nos dando, e para mí é unha responsabilidade moi grande, porque, bueno, direivos, por si ainda quedan dúbidas, eu non son filóloga, nin son profe, vale, o sea, eu son comunicadora, entón eu aprendo todos os días, o digo cho eu, e para mí é moita responsabilidade, porque despois meto a foca, así falando natural, e bueno, a xente pensa que eu son a raíña do galego, e bueno, pues teño aí unha responsabilidade, pero tamén é un orgullo moi grande, e realmente, bueno, tuve a sorte enorme de poder encontrar este formato do Digo Cho Eu, que se me dera a oportunidade de facer tantas cousas que levamos feito, pero creo que realmente o de promover a lingua vai máis alá do formato do Digo Cho Eu, podese promover a lingua en todos, bueno, en todos os días, en cualquier aspecto, en cualquier programa no que pueda eu estar, e para mí vai seguir sendo así, faga o que faga, para min o galego é o día a día, o máis natural, sempre o digo, é a lingua na que podo ser 100% eu, así que seguirá eu sendo así, pasen os anos que pasen, e espero que todos os proxectos que veñan por diante nos sigan permitindo. Así que gracias. É que o que decía él de hai que cuidar a lingua, eu tamén digo que eso de o peor galego é o que non se fala, por suposto, pero tamén hai que cuidar do idioma. Entón, bueno, animo-vos aos que esteades aquí, se non vos atrevedes a falar galego porque o vosso círculo pois é castelán falante e pensades que podedes meter a zoca ou demais, dadelle para diante, que aquí aprendemos todos os días, e así perdurará no tempo o galego, así que moitas grazas. Ahora ya sí ya puede sentar, ya tampouco... Gracias. No, xa que temos... Estou pasándome de tempo, logo...